A Pobra sacará o seu comercio á rúa do 7 ao 9 de agosto. Trátase dun gran escaparate para dar a coñecer os seus produtos e gañar clientela. Dinamizar o comercio local é un dos obxectivos da Concellería de Promoción Económica da Pobra do Caramiñal. Por iso, o departamento dirixido por Amparo Cerecedo lanza unha nova edición de Comercio na Rúa. Esta iniciativa desenvolverase na Praza do Migrante do 7 ao 9 de agosto. En esta actividade son os comercios da nosa vila da Pobra do Caramiñal o que saen á rúa para amosarlle a toda a veciñanza, así como aquelas persoas que nos visitan, pois o que son os seus produtos. Se celebrará este venres comenzará o venres 7 de agosto ata o domingo 9, en horario ininterrumpido de 11 da mañán a 11 da noite. O venres, horario de apertura será a partir das 19 horas. O sábado e o domingo xa de 11 a 11 en horario ininterrumpido. E contaremos cas tendas que temos aquí, basicamente tendas de textil, así como tamén tendas de artesáns, de mozos e mozas da nosa vila, pois que se dedican ao tema da artesanía. Iniciativa que se repita ano a ano a petición dos comerciantes do municipio. É moi sintomático que a mellor hai xente que non ven en todo ano as tendas, pero que en cambio ali si fai compras. Ou ao revés, xente que non compra, pero que quer ver pois a nova mercancía que ven ou o que teñen que tamén actúa un pouco como é o escaparate. Resulta moi ben, traballas ben, resulta ben, a xente que non che conocía ben por ali, depois venche pola tienda, ou mireche tamén algo por internet e suelen vir moito máis. E sostén que non só se registran máis vendas, senón tamén clientes. A Concellería de Promoción Económica pobrense invitou a veciñanza e os visitantes a coñecer o comercio local nesta iniciativa. E que confíe, como sempre o fai, nos bons profesionais que temos de comercio neste concello. Isto non é unha feira de estocaje, non é isto é outra cousa, simplemente son as tendas que queren achegarse o que é a cidadanía e quitan seus produtos á rúa. Aquí, debido á nosa situación urbanística, moitas sabedes, están situadas a pé de estrada pola acera, non poden quitalo nas portas dos seus establecementos, por eso o levamos á localización que é, desde hai moitos anos, na Plaza do Emigrante. Os comercios que participarán nesta edición serán Burbujas, Fina Campaña, El Armario de mi Amiga, El Armario de Alia e Arte Creativa.